En Galicia, 200 concellos están sin pediatra. Ademais, o 12 ou 13% deles non teñen a especialidade en pediatría. E hoxe estamos no Concello de Coles, que no centro de saúde se atende os nenos e nenas deste municipio, tamén de Amoeiro, de A Perosa e de Vilamarín. Resulta que teñen un servicio moi precarizado durante todo o ano, só unha pediatra, 2 días a semana, martes e xoves. Parece que só os nenos se poden pôr enfermos neses días. O resto dese tempo teñen que acudir a urxencias hospitalarias, pero agora, no verán, a situación é moito máis terrible, posto que os nenos e nenas se quedan sin pediatra este verán. O Goberno de Rueda se aboca dicindo que temos que asentarnos no rural, na periferia das cidades, na periferia de Ourense, nos concellos rurais, pero non aposta por eles porque lle quita o máis básico, os servicios públicos esenciais, a educación e neste caso a sanidade. Por eso, as socialistas temos que denunciar esta situación e temos que pôr iniciativas no Parlamento de Galicia, continuaremos pondo estas iniciativas para que o Goberno de Rueda atenda os veciños e veciñas de Coles, de Vilamarín, de A Perosa e de Amoeiro, que están nunha situación tan precarizada nun servicio que os pais e nais, os veciños e veciñas están a demandar dende hace tempo. Os alcaldes tamén fixeron as xestións, pero non foron escoitadas por o Goberno de Rueda. Por elo, como digo, presentaremos iniciativas para que estes concellos teñan un servicio de calidade pediátrica que é o que precisa o rural en Galicia e en Ourense en particular.